encerran moitas sorpresas. Neles viven bruxas, duendes, princesas, magos... Non me credes? Pois vamos comprobar. Pechade os ollos e imaginade con moita forza o que queredes ser. Pechade os ollos. Carolina, a ti en que che gustaría convertirte? Bruxiña. Bruxiña, bruxiña, ven voando na túa escoviña. E a ti, en que te gustaría convertirte? A mí, el payaso. O payaso vai bailar, o payaso vai cantar, e nos fará rir sen parar. En que vos gustaría convertirvos? Dime. A mí, en ratiña presumida. Unha rasiña moi presumidiña vai aparecer nesta variña. Repite. Unha rasiña moi presumidiña vai aparecer nesta variña. Convertirte? Pois eu, nunha borboleta, ou tamén nunha flor. Con gran imaginación sai a bolboreta e a flor. E a ti, Ana, en que te gustaría convertirte? En Pipi Calzas Largas. Como mono e o pequeno tío, Pipi Calzas Largas meterán no río. E agora tamén é típica. A vos os dous, a que vos gustaría convertirvos? A mí, rei. A mí, raíña e princesa. Nesta variña magistral eu invoco a familia real. Ya que en todo conto de lei, princesas, raíña e rei. Daniel, e a ti en que te gustaría convertirte? Uns magos moi expertos sairán ao descoberto. E a ti, Cristina, en que te gustaría convertirte? Pois, como me gustan moito os contos de antes, en Caperucina Vermelha. Zascaros chus, zascaros chas, pecha os ollos e a carapuchiña vermella verás.
E ti, Román, en que te gustaría convertirte? Pois nun trasno. Os trasnos volverán e moitas trasnadas farán. E a ti, Inés? A mí gustaríame convertirme nunha bailarina. Bailarina Santistar para a festa alegrada. E a ti, Álvaro, en que te gustaría convertirte? Pois eu nun pirata. Co ollo tapado coñecerás. Pirata, pata de pau, aparecerás.